Somozas comeza a arrincar, xa son 3 xornadas sen perder, unha vitoria, 2 empates, esta no campo dun rival directo, e ademais de que xeito. Acción para a polémica, minuto 15 da segunda parte, e dentro e fora, o que igual non hai que facer é arriscar tanto. Sí, é dentro. Ademais o árbitro está a 3 metros. O penalti que, un partido moi importante era para o Somozas, penalti que transforma a Fede Inestal, o Palencia outro equipo que, bueno, recén ascendido, con algún problema económico, tamén lle custou coller o ritmo a competición, pero parece que vai tamén en costa arriba. O que pasa é que, a ver que decides, os tres, Rocío, Mosqui, Rubén, minuto 93, córner a favor, gol en contra. Isto, e ademais, escoitamos na grada, falta, falta. Non chegaron nin a facer a falta. Pois, non sei que decides de un córner a favor, minuto 93, un partido tan importante que acabe nunha contra nun gol en contra, para non sensacional, pero o gol de Altas é unha contra de libro. Un dos mellores goles da xornada que está agora mesmo perdendo, de segundo, cun 36% dos votos. Pois a mí me parece moi ben como sacou o córner o Palencia. Bueno, pois ao final, ese empate a 1. E a clasificación, aí temos líder destacado